As obras de humanización do tramo urbano da P11 en Marín xa están rematadas. A avenida de Ourense loce xa unha nova imaxe nun treito de 1,6 km dende a entrada do municipio ata o faro da Escola Naval. A actuación contou cun orzamento de 1,1 millóns de euros. A avenida de Ourense para Marín é a nosa entrada, a entrada no noso concello, no noso casco urbano, que comunica, hasta a porta da Escola Naval, hasta a Praza de España. Se fai un recorrido que é moito máis accesible, moito máis seguro, moito máis iluminado, sobre todo todos os pasos de cebra que sempre tiñamos esa loita de que estaba oscuro, non se veían ben. A intervención supuxo unha ampliación das beirarrúas na liña dos edificios, a mellora dos servizos soterrados ou a renovación integral do pavimento, da iluminación e do mobiliario urbano. Tamén a construción dunha glorieta para rematar coas retencións nun cruce antes regulado por un semáforo. É unha zona tamén que ten moito tránsito circulatorio, sobre todo non só no verán, que tamén de camiño ás praias, senón tamén prácticamente todo o ano. Está pegado á nosa infraestructura portuaria e, polo tanto, ten un dinamismo importante. Esta rotonda, que sabemos que está dando moi bo resultado desde o punto de vista do tráfico e desde o punto de vista de ordenar un pouco toda esta zona, que creo que gañou moitísimo. Polo tanto, agradezo que, desde logo, supón melloras obxectivas, melloras en termos estéticos, pero tamén en termos de seguridade viaria, en termos mesmo na medida en que diminúe os atascos en termos de eficiencia enerxética e logo todo o que ten que ver ca sustitución de infraestructuras de todo tipo no subsolo. Tanto Subdelegación como Concello puxeron en valor o bo entendemento entre as dúas administracións, poñendo a actuación como un exemplo de cooperación. Quero resaltar sobre todo a cooperación institucional. O digo sempre, é fundamental, eu creo que é un elemento que facilita as inversións, mellora o clima, sociopolítico do país, eso sempre é bo para todos, e a cooperación co Concello de Marín, polo menos nos 20 meses que levo de subdelegado, ten sido óptima, quero decir, non podo decir outra cousa, non? A obra xa foi recepcionada polo Ministerio de Transportes. Nos próximos días será transferida ao Concello de Marín.